Muy buenos días, ¿qué tal? ¿Qué tal? Buenos días, Antonio. Súper bien. ¿Y tú qué tal? ¿Cómo estás? Pues muy bien, muchísimas gracias. ¿Con quién estamos hoy aquí? Pues hoy día estamos con un invitado súper especial, el capitán de Bandas Tomas, Pablo Costas. Buenos días, ¿cómo estamos? Súper bien, bueno, gracias. Me alegro. Pues hoy vamos a hacer unas cuantas preguntas, Pablo, que no sé si quieres responderlas. Claro, se xa respondín unha vez, por que non dúas? Pues vale, Bueno. empezamos con la primera. Vamos con la primera pregunta, dice así. ¿Qué viches en Jorge e cal foi o motivo de ficharlo? Bueno, o que vimos todos en Jorge, bueno, aparte de que xa o coñecíamos, habíamos xogado algunha vez con el, tiña un tiro espectacular, un regate, unha velocidade que moi poucos tiñan, dos xogadores que xogan na Liga, e aparte, bueno, xogamos contra o Real, un equipo no que estaba antes, meteunos un golazo de falta, así que foi como nos queremos ter aos mellores xogadores, entonces, por que non, pois, traer a Jorge ao noso club. Vamos con la siguiente. ¿Cómo se te ocurrió la idea de crear Bandas Tomas? Bueno, a verdade é que fui no verán na praia, foi junto a o segundo capitán Iker, estábamos na praia e nada, estábamos xogando fútbol e eu lle falei todos os partidos que facíamos no recreo, non? Que eu iba nun equipo para echar as pachangas, que se di, e el no outro, non? Casi sempre ganábamos nós. Non sei, dicen, oye, por que non o facemos máis equilibrado este año e por que non vou eu para o Oso? E xa, vale. Pois así empezou a cousa. Despois, aos 4 ou 5 días, vimos a coincidir na praia. Entonces, bueno, pois, nos vino a cabeza, pois poñer os resultados dos partidos dos recreos no Instagram, non? Entonces lle puxemos o nome Valdas Pombas, en honor ao instituto no que íbamos a estar, Valdotea, donde crecimos, que foi no Parque das Pombas, onde ahora tamén se está xogando a Pombas League. Entonces foi como ese vínculo, non? E así se formou o equipo. Interesante. Vamos con la siguiente. Pois dice así. É un pouco picante, de acordo? Un poquito. A ver se non me funan despois. Vamos a ver, dice así. Cal foi o motivo polo que sentiches ao saber que Alberto fichou polo Peaky Blinders? Vamos a destacar que el Peaky Blinders es un equipo tipo como el Barça Real, entonces Bandas Pombas Peaky. Es el clásico de La bomba. la bomba, por así decirlo. Entonces, Partido más y ver que Alberto fichó por el otro equipo casi igual. Bueno, que hable el capitán, a ver qué opina. No, Alberto, un dos nosos xogadores de toda a vida, bueno, resaltar que o Peaky Blinders é un equipazo e Alberto, oye, tomou se queréis a un bo equipo, oye, o fixo ben, pero eso, a historia, pois é como o Barça o Madrid, é o clásico partido que máis chama e máis quente, non? Claro, a mí chocoume personalmente porque Alberto era un dos nosos e era como non pasa pola cabeza dun xogador do noso equipo irse ao equipo rival, pero bueno, él tomou esa decisión, non estaba de acordo con algunhas ideas que estaban no club, é dicir, decideu irse e se foi ao equipo rival e agora nada, pois lle deseo sorte e espero que lle vaya ben, pero bueno, él sabe o que fai, non? Es como un figo, ¿no? É como un figo, sí, espero que non lle boten unha cabeza de porco xero. Vale, vamos con la siguiente pregunta. ¿Cuál fue el motivo por lo que fichaste a los jugadores actuales de la plantilla? Bueno, algúns xa no inicio do equipo xa viñeron como Iker, Alex, David, José, Xurxo, tamén pasaron xogadores que agora xa non están. Pero, por exemplo, falando de Jorge, que dixen antes, Brais Cerveira, exalumno deste instituto, para mí o mellor xogador que hai na Pombas League, o coñezo desde sempre, é un toro, a verdade, futbolísticamente é un toro. Por exemplo, Ítalo tamén, me dixeron, mira Ítalo, que para o noso equipo, para a Liga, va vir de 10. Eu mirei e dixen, este hombre é increíble xogando, o sea, espectacular, entonces tamén o trouxemos, non? E non nos esquezamos de Covachos. Bueno, cazamos de Covacho Junior, era un dos meus mellores amigos desde a infancia, sempre estábamos na rivalidade. El é do Real Madrid, eu son do Barça e despois tamén el é do Depor e eu son do Celta, sempre na contraria.
Sempre picándonos no fútbol, sempre aí enzarzándonos, sempre aí a ver quién es mejor, a ver quién es peor. Y bueno, la verdad que tenerlo no meu equipo é un privilexio, porque si no podes con tu enemigo, júntate con él, ¿no? Él tamén, ao revés, así que... Muy bien. Vamos con la siguiente pregunta. Tamén Anthony, obviamente, un dos mellores defensas da Liga, increíble, meteu un gol o outro día e bueno, obviamente é un pilar indiscutible no equipo, na defensa tamén. Muchísimas gracias. Nada. Pues, siguiente pregunta. Estiveches de acordo coa salida da ex-mister? Home, eu estuve de acordo, ¿no? O sea que nós non estamos moi contentos polas algunhas das súas ideas e accións que realizou. Había problemas cos cambios, despois que se algún día chegaba tarde por cousas, pois bueno, e ela tamén ahora fichou por outro equipo e eu lle deseo o mellor e o fixo para mí bastante ben, perdeu só un partido e gañou o resto. É unha gran persoa e lle deseo o mellor, non? Forma parte da historia do club. Forma parte da historia do club e iso hai que tenerlo en conta sempre. Bueno, vamos a seguir con la ex mister. Tras la salida de la ex mister, ¿cuál fue el motivo para fichar dos novos? Bueno, David foi a idea principal despois de que da saída da ex mister, porque aparte de que non tiña casi nada de minutos no equipo, sabe de fútbol, nos coñece a perfección e obviamente pois foi o primeiro que se viña a cabeza. Despois, para darlle un toque de internacionalismo ao equipo e á liga, pois decidimos fichar o primeiro entrenador, o primeiro argentino da liga, chamase Lucho, que dirixe ao club desde Argentina. A verdade que estamos moi contentos con él, sempre nos anima desde Argentina e aparte pois É unha gran persoa. unha gran persoa e no debut que fixemos a pasada semana contra o Balu 11-3 cos novos entrenadores que ganamos obviamente cos novos entrenadores, pois é algo do que estamos contentos e agora hai que seguir nesta etapa final. Ahora o domingo xogamos contra o Piqui e seguir para intentar alzar o título, ¿no? A Liga. Desde aquí invitamos a todos este domingo, bueno, este domingo que no sé qué día es, pero este domingo contra el Piqui, el clásico de las Pumas. El clásico de las Pumas, Un gran va a ser un partido. partidazo e nos vemos ali os que quieran apoyar ao noso equipo. Muchísimas gracias, Pablo. Nada, por, muchas gracias por venir. Nada, vosotros, gracias. Chao, hasta luego. Chao, chao.